aparte que a mí me sorprende gratamente tamén pola súa situación xeográfica, nesta altitude, con estas vistas. A verdad que ten un potencial turístico moi importante e xa a nivel histórico, patrimonial tamén. É dicir, bueno, pues que dende a Xunta de Galicia se está apostando ahora mismo, que le decíamos fai pouco, no 25% de territorio, nunha cuarta parte dos concellos da provincia de Ourense están facéndose recuperacións e xacementos arqueolóxicos e poñendo en valor, por un lado, a historia do noso territorio e, por outro lado, tamén, como non, tamén como recurso turístico, que penso que é importante presumir do que temos e do que coñezan os nosos visitantes. Por tanto, bueno, moitas gracias polas explicacións e hai que seguir impulsando. Claro, para Larouco empezar cos traballos do Castrillón e que cada vez que solo levamos dúas actuacións e que en cada actuación salga algo tan maravilloso e tan espectacular, pois a verdade é que dan ganas de seguir traballando e, claro, é un orgullo poder decir que en Larouco temos un castro singular e único. Xa solo nas vistas, hoxe que o día non nos acompaña moito, pero ainda nublado, o Castrillón sigue sendo máxico, pois claro, que vayan salindo estas cousiñas, pois carai, é orgullo para Larouco, desde logo.